modificación radica en la dignidad de la prestación de servicios. Y esta modificación que tratamos hoy se responde a resolución da Secretaría do Consello para a Unidade de Mercado y xa temos unha resposta a esta resolución da Xunta dicindo que se procederá a supresión de todos aqueles regímenes de intervención que constan a legislación e que veñen a centrarse fundamentalmente na inscripción no registro, na autorización de instalación e localización e na comunicación da localización. Baseado en que as máquinas recreativas de tipo A non son máquinas de xogo, posto que non dan premios en metálico. É o único que parece diferenciar un xogo do que non é un xogo. É limitar o concepto, o propio concepto do xogo a algo que solamente produce problemas si trae consigo un premio en diñeiro. Si non, parece que non hai ningún tipo de problema. O cale negar a realidade. Ver unha realidade que numerosos especialistas están dándose a voz de alarma sobre o control dos xogos que non teñen premios en metálico. A propia Lei 17/2009 como a Lei 20/2013 establecen que para establecer algún requisito se pode poñer sempre que se demostre necesidade e proporcionalidade. E o día así no artigo 5 que diga as autoridades competentes en sus respectivas competencias poden establecer límites a unha actividade económica ou ser exercicio sempre que se motive por unha razón imperiosa de interese xeral e que sea proporcionada e non se poda establecer de outra forma menos restrictiva. Se considerará que concurren principios de necesidade e proporcionalidade cando existan razóns de saúde pública e estas razóns non podan salvaguardarse mediante a presentación dunha declaración responsable ou de unha comunicación. E tamén di que as autoridades competentes podrán exigir comunicación cando necesiten conocer o número de operadores económicos, as instalacións ou as infraestructuras físicas que existen no mercado. Por lo tanto, vamos a demostrar que a Xunta non quere simplemente obedece como sempre, espere que lle veñan as órdenes de Madrid, de Bruselas, de donde sea, pero se niega a legislar, se niega a intervir en política e simplemente obedece órdenes que lle veñan dadas dende fora. A Secretaría do Consello da Unidade de Mercado considera que non están justificadas nin a inscripción en registro, nin a autorización de instalación e emplazamento, polo que a Xunta obediente non se plantexa estudiar máis alá. Sin embargo, numerosos estudios, como pode ser o estudio do Dr. Francisco Abad, que é presidente de FAGER, Federación Andaluza de Jugadores Rehabilitados, di que pasatiempos como Candy Crush, que non dá premios en metálico, parecen xogos inocentes, pero xa teñen enganchado a máis de 130 millóns de persoas e están creando moitos adictos aos xogos de azar. Dá igual que non se xogue diñeiro, se xera unha adicción que logo se estende a outros xogos. Concepción Rui Pérez Cebrián, pediatra do Hospital de Quirón de Torrevieja, di que os videoxogos son os culpables de que cada vez máis haxa unha enorme pasión polas pequenas pantallas. As compañías diseñadoras de videoxogos son conscientes de que crean algo que contén elementos adictivos. Os nenos se dedícanse a intentar pasar de nivel e isto lles fai interactuar de maneira desmesurada con estes dispositivos. A psicóloga Marisol Delgado Artime di que o xogo patolóxico dentro duns anos estará vivindo un boom tremendo. A diferencia dos ludópatas, o tratamiento que requiren os adictos aos xogos sin apostas pasa por educar o paciente e de que os menores teñan un exhaustivo control dos pais. A Comunidade de Madrid, en o seu documento Xogo patolóxico e abuso das novas tecnoloxías, di que outra forma importante da adicción ao xogo é o xogo problemático hacia os videoxogos, que xera unha forte dependencia cara aos mesmos, facendo que a actividade de xogar ocupe moito tempo na vida dos xóvenes e continue practicando horas e horas aislándose da vida social.
As adiccións non se centran no propio videoxogo, sino na forma descontrolada e abusiva na que se pode presentar. Os pais educadores deben de establecer un horario que reparta equilibradamente o tempo de xogo e de estudio e que promova actividades diferentes. Os xogos actuales diríxense máis hacia as novas emocións, hacia as nosas emocións, porque aumentan a práctica solitaria e competitiva. O seu diseño consiste en superar as limitacións da máquina. Os españóis se topan entre os apostadores máis apasionados de Europa. Por lo tanto, temos razóns de saúde pública, razóns de prevención. Numerosos especialistas, numerosas asociacións de xogadores, de rehabilitadores, de ludópatas, están avisando de que os videoxogos sin premio pecuniario están creando unha forta adicción entre a infancia e entre a adolescencia. Por lo tanto, nos consideramos que sí cabe establecer criterios en base a saúde pública donde se poda, por lo menos, controlar cantas empresas, cantas instalacións temos de máquinas de xogo no noso país, donde están localizadas, porque de nada nos vale que tanto da escola como os pais limiten o tempo de acceso dos nenos aos videoxogos si estos salen de casa para meterse na empresa que hai no seu barrio xea de videoxogos. E cabe recordar que non estamos falando dos videoxogos dos anos 80, de Comecocos e de los Marcianitos. Estamos falando de xogos moito máis complicados, moito mellor deseñados, xogos fundamentalmente machistas, xogos que utilizan a forza como a forza física, que utiliza a violencia, que matan en esa realidade virtual cada vez máis parecida á realidade que vivimos, e, polo tanto, que xeran conductas tanto machistas como violentas na nosa mocidade e na nosa infancia. Polo tanto, nos parece unha responsabilidade política moi seria que preventivamente, si teñamos como mínimo unha relación de empresas instaladas, unha relación de máquinas no noso país, que sepamos tantas máquinas hai en bares, tantas máquinas hai non solamente nos locais de xogos destinados a estas máquinas, sino cantas temos e que acceso teñimos con nosos xóvenes e a nosa infancia a estas máquinas. Máis vale prevenir que dentro de 10, 15 anos ter que lamentar que por non tomar medidas de prevención teñamos unha sociedade moito máis ludópata, moito menos comunicativa, con unha diversión máis persoal, máis aillada e con unhas relacións que se fundamentan na máquina e non na interacción entre as persoas. Por tanto, pedimos ao goberno que recapacite, que non sea tan obediente e que pense máis no beneficio que pode traer un control preventivo e non que por non enfrentarse os grandes os poderes europeos e do Estado acepte sin máis unha modificación que non está ben pensada ni ben analizada. Por tanto, contra desta modificación nos presentamos esta enmenda. Unha, porque consideramos que esta liberalización bestial, sin control de todo o que son servicios, sin pensar nas persoas, sin pensar nas necesidades, solo pensando en que todo vale e todo está permitido, sempre que produzca beneficio económico, da igual a repercusión na saúde das persoas, da igual a repercusión na calidad de vida das persoas, o único importante é negocio, negocio e negocio. Nos presentamos esta enmenda porque entendemos que a justificación desta ausencia o único que trata é de evitar un debate sobre o interese real que a sociedade ten en esta modificación e as súas consecuencias. Renuncia totalmente a establecer e a impoñer esos criterios de control que a propia directiva e a lei da 7/2009 permiten a calquera Estado actuar sobre estas empresas. Nada máis, nunca.